A CUF, agora Bondalti, propietaria de Elnosa, ten previsto trasladar a produción de cloro á factoría que acaba de adquirir en Torrelavega. A súa intención é cambiar a produción con mercurio prohibida por Bruxelas pola tecnoloxía de membrana. Ante a imposibilidade de renovar a concesión en Lourizán, anuncia que marchará a terras cántabras. Elnosa pasaría a ser comercializadora de produtos químicos. Ante este troco de actividade, ponse sobre a mesa un novo ERE. A dirección da compañía lusa fala da posibilidade de traslado de persoal á nova factoría. Dende o comité de empresa aseguran non ter notificación oficial desta situación. Estamos en total desacordo na noticia, no fondo e nas formas, porque o comité de empresa creo que non só o comité de empresa como comité de empresa, non os traballadores, creo que merecemos enterarnos oficialmente por outros cauces que non sea a prensa, non? E despois, nós sempre dixemos que mentras hai opcións legales e viables, que apostábamos porque permanecese aquí en Pontevedra, é o que seguimos defendendo. Os traballadores solicitaron unha reunión urxente coa dirección e aseguran que intentarán por todos os medios a permanencia de Elnosa en Pontevedra. Intentaremos buscarnos a vida. Se a empresa nos propón unha solución de marcharnos para Torrelavega, bueno, habrá que estudiala, pero non é o momento. Non é o momento agora porque creemos que hai opcións de que isto ainda tire para diante. Por iso peleamos tanto, non vamos a tirar a toalla. Nós non vamos a tirar a toalla. Dende a Xunta de Galicia lamentan a posibilidade de que Elnosa abandone finalmente Lourizán. Así o afirmaba Alfonso Rueda esta mañá en Pontevedra. O vicepresidente do Goberno autonómico asegura que pola súa banda fixeron todo o posible por garantir a continuidade de Elnosa. O que queríamos era que se consolidara emprego de calidade na nosa cidade e na nosa comarca. Sempre dixemos que Pontevedra non está para perder postos de traballo e para perder postos de traballo de calidade. Ora, lóxicamente, se empresarios que queren investir e querían investir, estes empresarios unha cantidade moi importante para consolidarse aquí, atopan todo tipo de dificultades, o decía os exames nos medios de comunicación, responsables das empresas, foi imposible que o Concello pusera nada a súa parte, pois ao final, donde atopan máis facilidades, alá se van. Se fora así, a Xunta de Galicia o lamentaría coa tranquilidade, entre comillas, de que fixemos todo o posible para que isto non fora así, polo menos por parte da Xunta de Galicia.